A Asociación de Comerciantes e Empresarios de Chantada facía esta tarde entrega dos premios do concurso de pinos da campaña de Nadal, no que participaron numerosos establecementos comerciais da vila. Despois de que o público votara a través das redes sociais e da páxina web, as tres primeiras clasificadas por orde de votos foron Ferretería Vázquez, Xanela Íntima e Librería Papelería Carlin. As responsables dos establecementos premiados valoraban hoxe a iniciativa. A verdad que sempre me ilusionou moito, sempre. E no escaparate, en todo, nas compras, nas ventas, en todo. Teño que agradecerlle a todo o mundo que me votou e á Asociación de Empresarios, por suposto. Ademais de premiar aos clientes, pois tamén nos temos un recoñecemento pequeniño, pero, bueno, non tan pequeniño, ahora vistas as cestas así de cerca, teñen moita cousa. Bueno, tamén é agradable que nos recoñezan un traballiño pequeniño que facemos, ben, moi ben. Me parece muy bien. Esto ayuda a incentivar a los clientes y a nosotros como comerciantes a tener un apoyo de todas las personas que están aquí en Chantada. Y bueno, lo único que me gustaría agregar es que esto ayuda a incentivar a la gente a comprar en Chantada y no fuera. Mercar en Chantada e non fora na medida do posible é o que lle piden os comerciantes aos veciños. De cara a reforzar a actividade no comercio local, a Asociación de Empresarios levará a cabo, tal e como anunciou hai uns días, unha campaña de promoción do consumo local. Esta semana tamén terán a primeira xuntanza para empezar a organizar a Feira de Oportunidades que se desenvolve nos últimos anos durante a Feira do Viño. A meirande parte dos establecementos de textil e calzado ofrecen estes días importantes descontos que chaman a atención, intentando respectar os tradicionais períodos de rebaixas, a pesares de que se liberalizaran os descontos. Un número importante dos comercios consultados apunta que esta non está a ser a mellor tempada de rebaixas no que a venta se refire, cunha tendencia xeral que ven motivada pola crise que se arrastra dende hai tempo. De todas maneiras, todos coinciden en que é certo que a clientela se anima un pouco cos descontos. Eu creo que o inverno foi salindo, ainda menos mal, non me podo queixar moito, a verdade. Pero, bueno, as rebaixas están sendo moi jorobadas, porque non hai cartos, e como non hai cartos, pois non hai ventas. Cos poucos cartos que hai, que a xente queira gastalos no pobo. Todo está moi ben, gratificar os clientes está moi ben, pero se non queren, non o van facer. Entonces, bueno, pedirles aquí que sí, que nos animemos todos, inclúeme, eu mesma, porque fora da miña tienda son clienta de outras tiendas, a gastar no pobo, porque todo será bom para todos. As rebaixas están regular. Despois de gastar tanto en Navidades, de comer tanto e vivir algo bien, ahora el bolsillo está máis vacío e hai menos consumo en la gente. Son estos 2 últimos años, pero bueno, hacia adelante que nunca yo veo que nos campara. Que a partir de marzo, pois virá bo tempo, a xente tira ganas de comprar e de consumir un pouquiño máis, a ver as expectativas dos gobiernos e de todo, porque a xente, aunque teña cartos, moita non o gasta, e a que non o ten xa non pode gastar. Entón, eu espero que bueno, eu desde logo tan descontenta non estou, pero non é o de antes. E os políticos que non nos coman a impuestos, e eso é o que penso, que o malo está nos gastos de luz, teléfono e todo eso. Para min está eso nesos gastos, que o demais, eu neso son positiva.